O PSOE de Pontevedra presentará o vindeiro luns no pleno unha dobre iniciativa sobre o futuro de dous grandes edificios da cidade. Por unha banda, o asilo de Loureiro Crespo creen que o ideal sería que o Concello, a Xunta e a Universidade de Vigo negociasen a fórmula para mercalo e convertelo nunha residencia universitaria. Un equipamento, desde logo, moito máis preparado que o Hospital Provincial para poder acoller unha residencia universitaria. Xa está inicialmente habilitado como residencia, xa tivo estes usos. Puentes ve esta opción máis que viable, tendo en conta, ademais, que non habería ningunha traba dende o punto de vista urbanístico. Engádelle outro aspecto positivo, a zona verde da que dispón na súa parte traseira, que de acordarse entre as partes implicadas podería converterse nun espazo público. Estamos falando dunha zona verde de 6.700 metros cadrados aproximadamente, que, para que nos fagamos unha idea, son 3 prazas da Ferrería, que como está pechado e non estamos acostumados a velo, parece que, que non lle damos a importancia que ten, pero nunha zona da cidade tremendamente compacta, carente de espazos de lecer e espazos de lecer grandes. O voceiro dos socialistas contrapón esta idea coa do PP, que aposta por facer esa residencia no Hospital Provincial unha vez este operativo Gran Montecelo. O PSOE neste caso cree que habería que manter os usos sanitarios deste centro. Hai toda unha serie de equipamentos sanitarios que en Pontevedra neste momento non están cubertos ou están deficientemente cubertos, que poderían ter ese acollemento no Hospital Provincial. Por exemplo, destinar o Hospital Provincial, por exemplo, para crear un servicio de urxencias extrahospitalario, unha unidade de saúde mental comunitaria, un novo centro de atención primaria, un servicio de rehabilitación extrahospitalaria. Unha opción, apunta Iván Puentes, que serviría tamén para acoller a Facultade de Medicina, e todo apostando pola recuperación do edificio como un valor patrimonial, prescindindo das construcións innecesarias e gañando para o público unha gran praza do tamaño da Alameda. Para que queremos destinar esa superficie que podamos prescindir dela? Para gañala novamente para o uso público, para nunha das zonas máis compactas da cidade, máis carentes de espazo público, poder gañar tamén unha zona de praza, unha zona de lecer, que estea ao servicio de todos os veciños e veciñas e ao mesmo tempo poda permitir poñer en valor moito máis do que está neste momento ese edificio histórico do Hospital Provincial. A moción dos socialistas recibiu xa o voto en contra do PP na comisión previa ao pleno. O PSOE fai un chamamento aos de Rafa Domínguez para que poñan por diante os intereses da cidade aos seus.